Bueno, continuamos con actividades físicas saudables na casa. Hoxe imos a dedicar un ratiño ao traballo das costas, ao traballo da nosa postura, da musculatura extensora, sí? Moitos estades pensando, moitas, na operación bikini, en como baixar a barriga. Bueno, pois, pensad unha cousiña, que a barriga moitas veces é produto da nosa postura. Si as nosas costelas descenden, apretan hacia baixo e claro, o volumen por algún lado ten que sair e non sae por diante. Non quere decir que teñamos moita grasa corporal, sino simplemente que esa musculatura, esa postura e esa musculatura que non nos sostén, pois, imaginade que nos estende, que sí que nos sostén de maneira eficaz e sí que esas costelas proporcionan esa apertura, tiran hacia arriba, o noso ventre se estiliza. O sea que moitas veces non é solo vou facer abdominais, non, ao contrario, vou facer un traballo de extensión, de apertura e xa nos vamos a estilizar de maneira bastante máis eficaz, sí? Veña, imos algo. Comezamos directamente abaixo. Xa que traballamos as costas, imos focalizar hoxe a atención nelas. Veña, de momento simplemente cambiamos o peso, vamos a pelve de lado a lado, unha cosa a outra. Hacemos unos círculos, movimientos circulares, empezando xa a activar un pouquiño eso, a nosa cintura pélvica e a musculatura que está alrededor. Facemos unos cans e gatos, unhas respiracións, colocando en posición fisiolóxica, anatómicamente correcta, as diferentes curvas que temos que hoxe ser moi conscientes delas e respectalas. Lordose lumbar, ou seja, que a zona lumbar metida hacia dentro, a zona dorsal en extensión, o cual quere dicir que pasemos o peito adiante, e o pescozo simplemente a zona cervical en extensión, mantendo a alineación do resto do tronco. Ben, seguimos mobilizando, facendo simplemente un balanceo diante e atrás, cambiando o peso de xeonllos a mans. Parece moi sinxelo, o único que temos que respeitar é que a posición dorsal, a posición das nosas costas, sexa correcta, que non se rectifique ou modifique. Se vou atrás e se me redondean as costas, non serve. Teño que manter esa lordose. Lumbar. Ese control lumbar é moi importante na estabilidade da pelve e sobre todo da columna en xeral. Facemos hincapié simplemente no movimento pélvico, no movimento da zona lumbar e a súa relación co sacro, esa articulación lumbo-sacra. Metemos, eso é. Sigo sobre xeonllos, me coloco unha especie de plancha, vou atrás e vou esa plancha, xa sigo introducindo máis músculos, posturais estabilizadores desta postura correcta a nivel das costas, sobre todo, xa vos digo, lumbar, ainda que tamén dorsal, que hoxe vamos a exigir tamén esa posición dorsal, en esa especie de chepa recurrente que se nos vai formando. Ben, damos a volta, pensade que esa chepa ou esa posición caída trátase simplemente de un exceso de traballo. Temos a musculatura tan contraída posterior, que está tanto tempo traballando que desfalece e o seu papel o adoitan pois outros músculos que non deberan, como son os músculos máis dinámicos do movimento, que se esgotan moi rápido. Por iso, esos músculos, cando traballan en exceso, que non son os apropiados da postura, pois fan que nos aparecen esas contracturas, sobre todo, por exemplo, en trapecio. O trapecio é un músculo que é máis de movimentos que de postura. Os posturais están moito máis profundos e funcionan a velocidades moito máis lentas. Seguimos con esta movilización pélvica. Hai curva lumbar, desfago curva lumbar, aplasto e fago esa canle donde poida pasar a man e despois a desfago e xa non pasas a man e sigo basculando aí zona lumbar pélvica. Moi ben. Baixo un xeonllo,
flexio outro, imos seguindo este camiño de activación da musculatura tanto dorsal como lumbar como pélvica, eso. Aí as coxas. Ben, xuntamos os pés, abrimos e insistimos un pouco máis, pero xa con ambas pernas xuntas. Vou buscando un ritmo respiratorio como sempre, control respiratorio. Forzamos un poquinho máis ou ampliamos, máis que forzar, esa non é a palabra, ampliamos ese movimento a un lado e a outro, facendo un cruce para que a perna contraria pese, arrastre a un lado e a outro. Seguimos movilizando un pouco a pelve, estendo, abrindo un pouco os pés e fago un movimento de xuntar e abrir ambas as dúas pernas tocando, os dedos grosos pulgares tocan dentro e fora e agora simultaneamente se moven en unha especie de limpa parabrisas, non? Vale, se fan un traballo de elongación, vedes que agora que un talón con respecto a outro sin flexionarse ollos avanza e o traballo aquí de báscula pélvica de lado a lado. Estiro arriba, movilizo un pouco as escápulas, subo, despego as escápulas, as omoplatas da esteriña, levo hasta atrás e arriba, subo, movilizo de atrás, arriba, pego cóvados arriba, moi ben, vale, flexiono, xa vamos traballando un poquinho xa máis o tono muscular, xunto pés e onllos e fago un traballo de glúteos, hai extensión, poucas veces, sinxelo, xa activando toda esta musculatura posterior. Facemos tamén outro traballo aquí de simplemente bicicleta, toco man contraria, se onllo, suaviño, sin chegar para nada abaixo, é unha movilización aínda dinámica, pero sinxela, suave. Eso, voltamos de novo a cuadrupedia, posición de 4 apoios. Ben, imos traballar agora en parellas, en 2 exercicios que repetiremos 3 series de 10 repeticións cada un deles, de acordo? Comezamos, por exemplo, en esta posición de cuadrupedia, mantendo zona lumbar en depresión e non abrimos aquí o lateral, non abrimos aquí o frente, abrimos en diagonal e a nosa mirada hacia a man. Cando abramos, temos que ter o peito en expansión hacia o exterior, non recollido, aí, zona lumbar metida, e zona dorsal tamén en extensión. 1, 2, 3, mirando, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos con calma, estamos comezando nas primeiras series, nos primeiros traballos de postura. Importante que as costas sempre sexamos ben conscientes da súa posición. Collo aí na extensión, acordados, o que explicaba, conscientes da súa posición correcta e controlada, cómodos ben extendidos, e cambio, dende aquí facemos unha flexión de simplemente as escápulas que se deslizan e unha repulsión de ombro. Aí, vedes que traballo achegándome e separándome do chan da esteriña, pero sin flexionar os cóbados. Si teño, bueno, esta primeira serie quizás non, porque estamos iniciando, pero despois se teño forza suficiente, podría facelo
en plancha, o exactamente o mesmo. Dúas máis, e última, eso é, vale? Primeira serie, facemos un pequeno estiramento de enlace, de descanso. Ben, arriba. Segunda serie, veña. 1, cruzo. 2, mirando a man en diagonal. 3, mantendo as curvas, tanto dorsal como lumbar. Eso, correctas, amplias, alargando a espalda, elongando, ven. Unha máis. E cambio. Collo aire. Sigo. Arriba. Despacio. Elongando. Mirando a man que se extende e permanecendo co cóbado en extensión. Pasamos ás flexións escapulares, que poden ser simplemente en plancha ou en cuadrupedia, como escollades. 4, 5, si me manteño en plancha, tono no abdomen e mantendo esa curva lumbar. 9, e ben, pequeno enlace, unha transición de estiramento suave, sempre en posición lumbar metida, lordose, consciente. Y última, medio, vamos a ver. Collo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambio. Ven. 1, 2, 3, 4, mirando a mano. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Movimento das escápulas, compactando e repulsión. Deixo caer repulsión, achéganse por detrás, sin flexionar cóbados. Mantemos tenso abdomen, zona lumbar. 8, 9, 10. Despacio, terceira e última xa foi. Transición de estiramento. Y despacio, regresamos. Segundo bloque. Sobres e ollos. Imos a facer este traballo de extensión e cando, de flexión, e cando subamos, cóbados hacia atrás, as mans aquí pegadas aos costados e endereitamos, aí, compactando as escápulas que se xuntan detrás. Se estenden mentras vou atrás, o peso encima dos talóns e o collo aire, extensión, expansión de tronco e o tórax ben extendido. Pois veña, 10 veces. Estendo, respiro con ritmo, fluidez, compacto detrás, as escápulas. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Eso é, soltamos un poquinho e para o segundo facemos apertura de cadeira. Tamén traballamos eso, cintura pélvica, cintura escapular. Sempre co zona lumbar metida en lordose, cóbados extendidos e a nosa mirada a esa zona intermedia. 8, 9 e 10. Cambio de lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Unha pequena transición
estendo redondo espalda, redondeo, chepa y tiro endereitando. Y segunda, 4, 5, compacto detrás, 6, apreto cómodos atrás, 8, 9 e 10, apoio, outras 10 de cada lado, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, cambio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, transición pequeña aquí, estirando un poquito las costas, y vamos a por la tercera e última de este segundo bloque. Aquí atrás y redondeo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Apoyo, abrimos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cambio. 1, 2, 3, 4. Cócodos ben extendidos, zona lumbar metida, mirada na vertical entre as dúas mans en esa línea imaginaria que as uniría. E 10. Apoio e estendo. E regreso. Ben. Terceiro bloque. Para o terceiro bloque partimos dunha V aquí arriba e vamos a camiñar, camiñar, camiñar. Plancha, atrás, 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 V. Y esto 5 veces. Y pasaremos luego a hacer un Mackenzie, un estiramiento ahí con brazos. Pues venga. Y 1, 2, 3. Plancha, un par de segundos con control ahí, tono muscular en abdomen, atrás. Segunda. Aguanto. Terceira. Atrás. 4. Si esto me resulta muy complejo, puedo hacer desde os xeonllos. A adaptación sería desde aquí, avanzar, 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 atrás, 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 atrás. ¿Vale? Pasamos a 5 veces tamén. Apreto glúteos, apreto zona lumbar e sin facer forza coas nosas costas son os brazos os que nos suben. 1, despaciño. 2, son os brazos os que traballan, estendendo as costas. Segunda, moi despacio, tanto na subida como na baixada, traballando ben esos brazos, aquí tamén traballa o pectoral e sobre todo a colocación das escápulas. 3, 4, 5, despacio atrás, estiramos, extendemos, transición de relax, estirando, y vamos a por la segunda, o ben desde xeonllos avanzar, ou desde a V. 5 idas e vidas, camiñando coas mans ata a plancha, atrás, 2, atrás, 3, atrás, 4, aguantad unos segundos na plancha, 5, atrás,
adiante, apoio, esténdome, apretando glúteos, lumbares, fixando como con clavos esta zona, esa parte inferior das costas, que non se move, está fixada, pelve ben pegada, e subimos coa forza dos brazos, non facendo forza coas costas. Este é un traballo máis de compactación aí escapular e de estiramento dorsal. Dúas máis. Nos enfocamos en traballo no pectoral e na compactación escapular, pero sobre todo en estender ben a zona dorsal. Segunda lista, un estiramiento de transición. Pensad en toda a sesión en ese traballo dorsal de desenvolvemento lento que son os músculos posturais e de mellorar a nosa postura sempre controlada para, neste caso, tamén reducir o ventre sin realmente facer traballo anterior de abdomen. Pois veña, 5 últimas. Unha. Imos adiante, imos atrás, imos adiante, plancha, aguanto, pode ser sobre os xeonllos, aguanto, plancha, camiño hacia atrás, última, chego a plancha, elevo glúteos, volto adiante, apoio a pelve que se fixa, se clava aí na esteriña, apreto ben glúteos e empurro compactando atrás as escápulas, sin facer forza na zona dorsal. Na zona dorsal me refiro á musculatura do tronco. Si hai que facer na zona dorsal, pero son as escápulas as que se xuntan atrás. Non sei xa que é parte realmente do ombro. Bueno, ombro, tórax e musculatura posterior, pois é máis ou menos o mesmo, ou está en esa zona, pero esta é musculatura máis dinámica, máis de facer movimento, non de aguantar unha postura estática. Arriba, listo. Despaciño, pequena transición, estiramento. E para este último estiramento cruzamos unha man e facemos un estiramento máis lateral. Cambio. Ben, cuarto bloque, quedamos 3, vamos polo cuarto. Traballo máis lateral. Apoio xeonllo, cóbado, estendo, apretando un poquinho os glúteos, metendo a zona lumbar e vou traballar, perdón, a perna contraria que está encima tamén apoiada, sin problema, cruzo e abro a vertical, ¿sí? Cando abro, o peito se vai adiante e a zona dorsal, lumbar segue en los dos, se segue metida hacia adiante, non redondeo aquí, me manteño en extensión. Veña, dúas. Collo aire a subir. Sigo, 5, 6, 7, 9, e 10. E un traballo un poquinho máis intenso, apoio ben o pé que está encima e subo o xeonllo que estaba apoiado. E 3, e 4, e 5, e 6, 7, 8, 9, 10, cambio de lado, o mesmo. Apoio xeonllo e cóbado. Estendo hacia adiante o tronco, o pé permanece apoiado. E cruzo, collo aire, cruzo, sempre peito hacia adiante. Métome ben e estendo. Dúas máis. Última xa. Eso, sacando ben o peito adiante. Apoio. Esta vai ser a perna que traballe e a outra permanece apoiada. Pois veña, 1, 2, 3, 4,
mantendo ben o tronco extendido, 6, 7, 8, 9, 10. Eso é, unha pequena transición aquí, de simplemente unha extensión pectoral, desconectando e descoatando ombreiros, propulsando o peito hacia adiante, proyectando. E segunda, cóbado, xeonllo, perna extendida, pasamos adiante, segunda, cruzo, 1, 2, a mirada pode seguir tamén o percorrido da man para facer con máis dinamismo este movimento, arriba, mantendo hacia adiante tanto o pelve como a zona dorsal. E 10, apoio, perna ben apoiada, traigo o xeonllo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cambio de lado. Este último movimento, traballo aí de aductor, da perna de apoio. Si é costoso, en vez de facer esas 10 repeticións, podemos facer máis lentas, facer 6, 8, proyectamos, apoio. Veña, 1, 2, 3, peito hacia adiante, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arriba, apoio e xeonllo. Perdón, perna apoiada, o que traballo de baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Pasamos por esta pequena transición intermedia, expandindo hacia adiante o peito, levando os ombreiros abaixo e atrás, descoatándose, desconectándose un pouco e relaxando esa musculatura do apoio. Última, cóbado, xeonllo e pé apoiados, proyectamos hacia adiante, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, apoio, a perna de arriba e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Cambio de lado. Hoxe toca todo o traballo de chamo, todo o traballo de compactar a nosa musculatura do tronco. Trasladamos o peso adiante e cruzo. Esa respiración fluida, na extensión collo aire e na flexión, no encollimento, lóxicamente expulso. Isto é o máis natural, aínda que pode ser que por algún tipo de obxectivo postural ou do que sexa, podamos variar esa forma de respirar. Ou sexa que tampouco seguimos traballando mentras sigo coa respiración. Tampouco teñamos pechados os xeitos de respirar, eso sí, que sexan naturais, que sexan fluidos, pero que moitas veces por cumplir obxectivos de postura ou de algún tipo de sobrecarga, pois podamos variar os ciclos respiratorios. Sempre, eso, con ese obxectivo de mellora física, pero non pode ser un impedimento para oxigenarnos ben, por suposto. Ben, transición. E non poden tampouco ser un atranco para a nosa postura. Por iso que inspirar só é ser extensión, expirar só é ser encollimento. A expiración, ademais, axuda sempre, recordade, a relaxación. E é cando facemos estiramentos,
o botar o aire e cando poido avanzar no estiramento. Sí? Bueno, nos que traballar un pouquiño outro bloque, o último xa, sobre a musculatura posterior, en este caso, hacia os glúteos, lumbares, etc. Diferentes propostas, veña. Talos cerca dos glúteos, xeonllos xuntos, a ver se chegamos incluso coas mans a coller os talos. 1, 2, lento controlado, 3, 4, 5, ombreiros ben apoiados, sempre esa curva lumbar, sempre presente, sempre metida, e 10, vale? Avanzamos un poquinho máis, subimos unha perna ao aire e, apretando o glúteo, subo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambio. Unha perna no aire, cómoda, semiflexionada, 1, 2, empurramos con unha soa perna, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Último xa, sobre talóns, camiño, casi a máxima extensión, atrás, atrás, arriba. Adiante, adiante, atrás, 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 arriba. Adiante, atrás, arriba, dúas máis. Atrás, atrás, arriba, último percorrido. Arriba, apoio, pequena transición de relaxación lumbar. Este bloque de 3 exercicios, cambiamos esos 3 exercicios por o número de series, que debe ser 3, cambia a 2. E sigue sendo o mismo volumen de traballo. Entón, segunda e última, talos cerca dos glúteos e subo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Atentamos un pouquiño, unha perna cómoda flexionada no aire e 1, 2, 3. A sesión de hoxe, como todas as anteriores, como monográfica neste caso, ou de uso polivalente que poderíades utilizar en calquera outra ocasión. Facer unha vez a semana esta sesión estaría moi ben para traballar e reforzar a musculatura que nos axuda a esa postura correcta. Sendo moi conscientes sempre das posicións corporais, de como temos as costas sempre metidas na zona lumbar, dorsal en extensión e como, na nosa vida cotián, se manteñen esa fisioloxía adecuada das costas. 9 e 10. Apoio, paso o peso aos talóns e camiño adiante, volta atrás, adiante, atrás, adiante, atrás, 2 veces máis este percorrido. 3, 4, atrás, última, 4, despacio, atrás, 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 baixo e transición de descarga, de relax, de zona lumbar. Ok, moi ben. Veamos como comezamos, imos xa rematando, imos voltando á calma. Ese é o ritmo das sesións. Comezar de maneira moi progresiva, pouco a pouco, mobilizando, recoñecendo o estado corporal, dándolle temperatura, dándolle ritmo, e iso é empecemento. Vai subindo esa intensidade ata chegar á parte central da sesión,
onde xa desenvolvemos o traballo máis grosso, máis potente, máis forte, e despois continuamos entón descendendo esa activación, como estamos a facer agora, vimos, realizando exercicios similares ou non teñe por que ser, pero en todo caso, de descarga, de descontracción, de recuperación do ritmo, pois xa máis de base, máis de repouso, tanto interno, fisiolóxico como muscular. Temos que devolver o aparello locomotor, facemos aí outros de novos xiros de descarga, temos que devolver o aparello locomotor a súa posición de repouso, de estado, de estado de descanso. Moi ben, flexionamos, vedes que poño planta con planta, balanceamos un pouquinho, descargando un pouquinho de motores, mantendo sempre un pouquinho de curva lumbar, imos pasar de lado a lado, mantendo esa curva lumbar, un pouco erguida, nos ten que permitir, polo menos, introducir a primeira parte da man. Vale, seguimos cos xeonllos flexionados, pero neste caso tiramos hacia os ombreiros, mantendo o tronco ben extendido, apoio de hombros, apoio de cabeza. Xuntamos, vamos a estender arriba, facer un estiramento posterior, entón os talóns intentan ir arriba, tirando a punta dos dedos hacia xeonllos. Intensificamos máis un lado que o outro, pasando diante. E aquí o esforzo tamén facer intención de que o sacro, que ahora mismo está redondeado e como un pouco levantado, intentar baixar ese sacro, esa última parte da columna vertebral, nas nosas costas, intentar baixar a apoiar tamén. Para iso incluso casi se levanta un pouquinho, ou quere levantarse a zona lumbar, quere estar máis en fisiolóxico, claro, eso que pretendemos. Despacio, baixamos. Cambiamos pouco a pouco hacia a cuadrupedia, abrimos xeonllos, abrimos ben os pés e apoiando antebrazos pasamos o peso atrás. Apoio e paso, mantendo igual xeonllos ben abertos, traslado o peso adiante. Sempre certa tensión no abdomen para manter control de toda este core, desta musculatura relacionada coa pelve, coa zona lumbar e coa parte anterior do abdomen. Eso, despaciño, regresamos, de novo pasamos por este estiramento moi relaxante da posición momentánea. Apoiamos as mans, vamos co lado esquerdo, apoiamos un poquinho aberto o brazo esquerdo, a man esquerda, pasamos aí o peso, trasladámoslo a esa coxa, ombreiro alto e trasladamos a nosa cabeza ao lado contrario. Realmente facer flexibilidade, facer estiramentos tampouco ten unha ciencia exacta e a descripción dos exercicios, que pode ser moi concreta, ten que adecuarse a cada persoa. Entón, hai que ser intuitivos tamén. Cambiamos o peso e simplemente pensar que para estirar a musculatura teño que separar os seus lugares de orixe e final, o sea, as súas insercións musculares. Si separo o meu ombreiro, se o separo da pelve, toda a musculatura que estea entre eses dous puntos está a se alongar. Isto serve para calquera músculo ou grupo de músculos enlazados que teñamos en calquera zona. Despaciño. Entón, simplemente respetando a non dor, si certa tensión, porque hai que ir desfacendo, pasamos este outro,
tronco ben erguido, brazo desde a perna extendida, arriba e atrás. O mismo principio podría estar aquí, pero si separo, porque quero traballar toda a cadena anterior muscular, si separo pois, os meus membros, as insercións musculares, maior estiramento. Entón, baixo os principios de non dor, sin certa molestia, pero de non dor, e de seguir a organización muscular, pois calquera estiramento que nos inventemos é válido. Vamos adiante. Ademais, ao ir inventándose, entre comillas, ao ser conscientes dos nosos músculos e ir adecuándonos a eles, pois eso, traballamos moito máis esa consciencia corporal, o control motor, o control do corpo, do movimento, seremos máis donos del e teremos máis opcións e posibilidades de cambiarlo e mellorarlo. Tiro arriba e atrás. Por iso, cambiamos esta outra, eu adoito rematar as sesións con esa parte de estiramento intuitivo. Nos estiramos como un animal, porque os animais si o fan de xeito intuitivo, consideramos que non son racionais, que fan iso atendendo a súa inteligencia motora, corporal. E iso os leva a movilizarse ao seu xeito, pois non o mesmo. Acabamos con movimentos de desperezamento intuitivos, como nos vai a pedir o corpo. Por lo que sexa, hoxe me pide desplegarme en círculos, porque teño estas cadenas musculares como máis acortadas, máis cansadas, máis necesitadas de moverme en ese sentido, en esa dirección. Pois eso é o que intento facer. Sí? Moi ben. Moitas grazas. Veña, seguimos.